Pues foi unha xornada moi intensa, con moitas actividades e moitos actos dende a mañá, coa inauguración ás 11:30, ¿no? con baile, con contacontos, con moitos escritores que estivestes nunha convivencia creo que moi fermosa, ¿no? Entre vos e con todos os lectores que vos visitamos, ¿no? Que pasaron as horas pois moi rápido e xa me dá un pouco de mágoa que remate o día, pero cunha sensación moi moi positiva, un regusto moi doce, ¿no? Pois unha vez o día do libro, que valoración podemos facer? A ver, para nós desde Pontevedra pois de algo pois algún día especial, non? É unha actividade pois eso, especialmente fermosa dentro do centro. Lógicamente a nosa actividade diaria é diferente, é máis ben comercial, facer eventos como colaborar en eventos deste tipo, pois fainos sentir moi orgullosos, non? De poder por o noso grande área estar con vos. Moitísimas gracias polo vosso apoio. Moitas gracias a vos, Marina. A nena e o avó é un conto musical que estreamos o 7 de abril no auditorio no Festival Ourencanto, onde casi 500 nenos cantaron as poesías deste conto musical. Hoxe tamén fixemos unha pequena representación e a historia dunha nena e o seu avó que lle conta sobre personaxes fantásticos da nosa cultura e das lendas, como pode ser o Meniñeiro, como pode ser os trasnos, o Arco da Vella, os tardos. Este libro ten ao final un código QR no que temos o link para poder ver de novo o concerto de Ourencanto en directo e poder escoitar as cancións. O meu traballo é de educación ambiental, creei este conto Xela, superheroína de aldea, como ferramenta para acompañarme nas miñas actividades, para facer de maneira amable, para chegar aos nenos e as nenas a natureza. Estou camiño de facer a segunda aventura desta nena, de Xela, pero non a puiden traer hoxe aquí porque está aí aínda na parte de ilustración, que vou contar ca mesma persoa, con Clara Cerviño, para que lle dé continuidade de vida a Xela. Entón, vaise facer a agardar un pouquiño. Moitas grazas. Pues Amores extraños es la historia de Atenea Jones, la protagonista, donde cuento su historia de superación porque ella sufre malos tratos por parte de su padre y su camino de cómo salir de todo eso. Están los 4 primeros capítulos disponibles en Wattpad gratis para que lo lea todo el mundo que lo quiera probar. Y eso, el libro está en físico y también en digital. Hola, son Xavier Montes, estou aquí cos meus libros no centro comercial. Movedes, teño un pouco de todo, novela negra, novela histórica, algo de narrativa. Bueno, podedes encontrarme na miña página web www.xaviermontes.com e podedes ver o book trailer espectacular da miña última novela La tumba de Amaya. Pertenece a unha serie de novela negra con outros títulos como La guardiana del bosque, Niña de fuego. Podes topar todo en Amazon. Muy bien. Con moita intriga, suspense, asegurados. Gracias. Hola, pois eu son Aixela Gracián e trouxen aquí as últimas novedades, Donas de Nós, da editorial Bahía, que é un libro que aposta polo feminismo e unha mirada sobre as princesas de outra maneira, e As voces da auga, que tamén é unha loita contra nos países dos subdesenvolvidos contra a escravitude das mulleres. E logo trouxen tamén unha mostra da miña obra infantil, de A Toupiña Cegarata, Camiño Solitario, As palabras do silencio, libros que xa levan algúns anos no mercado e que falan un pouco pois sobre a natureza e as distintas relacións, as diferenzas, etcétera.
Hola a todos, soy Lizzy Quintas. Os quiero contar un poquito la obra que yo tengo. Tengo novelas negras, thriller y sobre todo romántica juvenil, en el que siempre intento que se explore un poco la persona cuando esté leyendo, se sienta identificada con muchas de las cosas que pasan, porque al final, bueno, todos hemos vivido pues algo parecido, el primer amor, pues sueños raros que se cumplen, el sentimiento del déjà vu, la lucha por la justicia. Entonces pues intento siempre abordar temas que pueden darse en la vida real. Vale. Hola, eu son Cristín Ferro, escribo en castellano pero falo en gallego. Teño ahora mismo 9 libros publicados, dos cales, tes, unha, dúas, tres comedias románticas, un drama romántico, unha novela erótica, un thriller romántico e unha novela de suspense romántico. Despois teño 2 recopilatorios de relatos, un que é para todos os públicos e un poquinho máis orientado a juvenil e outro que sí que xa solo é para maiores. Os meus libros tratan temas complicados como é a familia, as amistades, o maltrato, o cáncer. Non sei, trato un pouco de todo. Todos teñen que... Creo que todo o que vivimos na vida nos ten que enseñar a ser mellores personas e temos que enseñar a crecer. E os libros teñen que enseñarnos tamén esas experiencias que por algún motivo se viven ou se experimentan a raíz de outras personas que as viven. Entonces eu personalmente sempre intento que haxa algo máis que non solo un romance. Emma preguntaba por que escribía e como montaba os guións. Eu dicía que os personaxes cobran vida, e que no momento pensas, cando volves a enlazar a túa obra, tiñas pensado unha idea, resulta que un personaxe cobra vida e te leva por outro camiño que te sorprende. Simplemente era o comentario que estábamos a facer. Que ti mesmo te sorprenden os personaxes a ti mesmo. Moi ben. Moitas gracias. Nada, eu flipei con o que me está contando aquí o Mario. Que é polifacético e tamén é músico, ademais de... Mario é un crack. O sea, que é un crack. Organizador de toda esta... Sí, tamén, é un organizador de eventos. Sí, moitísimas gracias. Queres decirme algo? Nada, que Mario é aquí o que decía Arturo, super polifacético, que ahora está no ámbito da literatura, pero que en breve recuperará a música. Eso que lle estábamos insinuando. Pero non teño moitas ganas. Non teño moitas ganas. Xa terás. Vale, moitas grazas, Marín. Hola, que tal? Soy Mónica de la Torre, soy escritora de romántica erótica. Aquí tengo parte de mis obras hoy, aunque tengo más libros aquí, con varias editoriales, también tengo autopublicados. Mi obra más importante hasta ahora ha sido mi primera novela, Bajo la Luna de Sydney, que ha sido número 1 en ventas durante 6 semanas consecutivas en Amazon. Y después volvió a ser otra vez superventas, ha vendido muy bien. ¿Qué tiene Bajo la Luna para que pegue tanto? Pues tiene un chico cubano en Sydney, en Australia, un lugar precioso. Tiene mucho baile, mucha salsa, mucha bachata, mucho romance, algo de erótica, tiene un poquito de todo, que a la gente le gusta mucho y entonces pues ha funcionado muy bien. ¿Cómo es tu obra, María? Pues mi obra es principal, la primera es este libro que se titula Esa soy yo, y donde todos son poemas, sobre todo basados en historias autobiográficas y de gente que me rodea. Está dedicado a mi padre, que también escribía poesía, y bueno, pues estoy encantada de estar aquí hoy con todos vosotros. Bueno, podes ver aí, é un pouco máis polifacético. É prosa todo, evidentemente, son novelas, ninguna ten unha que ver co outro, xa son de distinto xénero. Isto pode ser dicir que a miña primeira obra, que é de tipo, como chama isto, juvenil, isto é un thriller, o que chaman os modernos un thriller, e isto é unha comedia romántica, é algo máis romántico, hasta incluso tirando erótico. E teño unha que non está aquí, que ainda é máis erótica. Pero bueno, o xa que
toco varios paus. Sí. Increchendo. E como chama isto? Bueno, sabes, polo que vexo, polo que vedes é un pouco polifacética a cousa. Ni máis ni menos. Gracias. Bueno, pois a miña obra é de poesía, todo o que fago é poesía, tanto en galego como en castelán. Aquí temos un dos meus libros, Me Vaporo, que, bueno, fai un recorrido, hai poesía romántica, hai poesía social, hai poesía tamén en da cidade, e despois varios libros máis, como son Ourense de Pedra e Agua, que é de varios autores que están falando de Ourense, poesía dedicada a Ourense, e, bueno, por relatos dos cidadanos, é un poema suelto, que é un libro que se editou en México, e bueno, é o que estamos facendo, pero vamos, sobre todo poesía, de momento. Bueno, pois aquí presento unha serie de libros, hai unha, dous, tres, catro novelas, unha novela negra, estas dúas son dous thrillers, unha novela erótico pornográfico, logo un libro de poemas en galego, en castelán e en portugués, que leva musicados, ¿no? Sí, algún musicado, e de feito leva 40 cancións cantadas por María Doceo, e logo os contos En parche no ollo nin pata de pau, que son contos para nenos, contos tontos para nenos listos, o sea, son os contos para nenos de máis de 12 anos sobre a problemática actual que atopa un pois nas escolas, no colexio, na rúa, sobre, bueno, pois, temas diversos. E iso é o que trouxemos a Feira do Libro. Hola, buenas tardes. Yo estoy con una obra que debe ser de las poquitas que hay escritas en lengua castellana, de Hugo Argote Córcega, que es un escritor venezolano. Se titula 365 pensamientos útiles para el buen vivir. Podría considerarse como una obra de ensayo, filosófica. Son pensamientos de distintos autores comentados. Y bueno, yo estoy aquí porque las ilustraciones son de un hijo mío, de Fidel Rodríguez Freire. No sé si quieres que te, sí. Bueno, a ver, página, por ejemplo, por aquí hay una. A ver, esta que es como de animación a la lectura. Ay, Dios mío, a ver si me sale. Con una cita abajo de Cervantes, el que, ¿cómo dice? Que no veo bien. El que lee mucho y anda mucho, ve mucho y sabe mucho, ¿no? Algo así. Bueno, y son todas citas comentadas, gracias. Pues este é unha colección de poesías escritas en lingua galega, que o título Retrincos do meu sentir, son trozos, pedazos dos meus sentimentos, da miña alma, dos meus pensamentos. Non sei que máis dicir. Do que hai dentro de ti tan bonito. Do que guardo na miña alma, no meu interior. Reflexións, emocións, recordos. Hola, son María de Xacobe, son escritora, suelo escribir sobre costumbrismo, ambientación histórica, romántica e fantasía histórica. Os meus libros están protagonizados por mulleres, sobre todo mulleres da antigüedad. Me gusta explorar como era o mundo antes, como se enfrentaban elas á sociedade despois de ter unha educación moi rígida e con uns valores moi represivos. Bueno, Avelino, que se fixo aquí un día do libro un pouco antes de tempo, ¿no? Aquí no centro comercial. Bueno, estamos celebrando. O día do libro deberían ser todos os días, ¿verdad, Marina? Así é. Entón, estamos celebrando un día do libro especial, un día do libro feliz. Estamos toda a xente ao redor xuntos, que eso é o máis importante. O máis importante. Como sabes, para nós, ¿no? Que nós somos grupo, e nós somos familia, e nós somos parroquia. Totalmente. Entonces, como parroquia, como familia, como grupo, pois aquí estamos tamén no Día do Libro no Centro Comercial. Imos falar da
algún dos exemplares que temos aquí sobre a mesa? Empezamos por o Diario de Eugén, para dar llenos a benvida aos portugueses. Este é un libro de Graça Foles, a nosa amiga, que nos recibeu tamén en Portugal, e que o tiñamos aquí, pois, bueno, máis que nada para que vira a xente e para que conocer a autora, ¿no? Muy bien. Despois a coletánea Sempre Abril, da que, por suposto, estamos moi orgullosos de participar os dous, entre outros, e que, bueno, é unha xoia, é un libro histórico, totalmente, que gustou moito a xente aquí. O noso Camões, que hai 500 anos, por suposto, os 50 da Revolución dos Cravos en abril. En abril. Bueno, que hai unha tal Celeste Caeiro, que estuvo en Portugal, que tamén se chama Marina Sánchez. Pois sí, estuve fascinada e encantada con Portugal. E agora chegamos a parte de do noso admirado e querido Paco Ascón, que presenta, pois, bueno, as dúas obras aquí, Tener e Ser, Mis reflexiones íntimas. Aquí está a rosa de unha poeta inmensa que se chama Marina Sánchez, que además me está entrevistando, e por supuesto Aura de Abril, que non sei en que orden, non sei cal foi a primeira. A primeira foi Aura. Foi Aura. Despois, pero sempre con Abril, non sei se te fixas. Sí, sí. Que é unha palabriña que min. Non sei por qué, pero me parece que estamos en Abril, ¿verdad? Penso que sí. Xa, hai unha lírica. As flores, Paco Ascón de novo, bueno. Na portada, que, e tamén que, Abril, e tamén Abril. Tatúa. De Avelino Jácome, sí. Muy, muy contento. Precioso, de esta obra. Precioso, ¿eh? Aquí tenemos a Sobrar do Mestre, magnífica, Abel Otero, magnífica. Ahí atés. Sí. Y una obra que se cada conocen menos, o gran público, que es una obra xoia, que se llama Lenda no sé un lugar, que esta obra además va acompañada de una serie de láminas do propio Mestre. Que son xoias todas. Que son xoias. Mostro chesta, porque esta además está inspirada na súa neta. Ajá. Na súa neta antía. Pero bueno, calquera delas é unha xoia. É unha preciosidade. E que, bueno, ilustran as lendas de Galicia, as lendas de Galicia, ¿no? Que é unha maravilla. A revista do redor que está aquí. Que está a revista. Sabes que estamos recollendo, que xa hai bolsas porque sí, se está acabando. Bueno. E aquí está, pois, pues, eso, a nosa xente do redor e a revista. As historias do Fumeiro, Que non a viu, que a lea, por favor, e as Andrómenas. E as Andrómenas. As Andrómenas, pois, pues, xa quedan moi pouquiños exemplares, quedan dous, como ves. Sí. Algún dos que quedaba levaron hoxe. E nada, pois, pues, sabes que estou moi orgulloso de esta obra, e sobre todo de esta portada, porque é o meu neto, claro. Bueno, pois aquí transcurriu o Día do Libro. Estas son as nosas aportacións. Marina, é un honor, como sempre, liderar estar, bueno, liderar é unha maneira de falar, sí, quero decir, estar ao carón de tan grandes escritores. Pues sí. Estamos moi felices, tanto ti como eu sei, porque para a nosa cultura é moi importante. Decir unha cousiña xa para ir rematando, que suscribidevos... Espera, espera. Súbditos de Lisboa, de Belio Traba, é unha obra que non deixa a ninguén indiferente. Que máis podes decir ti despois de lela, Abelino? Bueno, trátase de unha ucronía, pero bueno, é o de menos, porque a capacidade de Belio de trasladarnos á época de Cervantes, e a imaginación de que España non fora o grande imperio, senón que por unha circunstancia histórica se perdera e fora Portugal o dono do imperio donde non se pon o sol, e que o Quijote fora escrito en Cartagena de Indias, pois todo isto, cando estás leendo a ucronía, pois consigue Evelio que me parezca verdad. A min tamén. Velo con Miguel de Cervantes, velo facendo o teatro cos actores, velo como é capaz de describir os sentimentos e facer descripcións con estados de ánimo. Non te chamou a atención eso? Moitísimo. E me chamou tamén moito a atención, aparte dos estados de ánimo, pois a loita e a caracterización das personaxes. Sí. Porque, claro, cada unha ten unha personalidade, pero xa tamén vai mudando a medida que mudan as circunstancias, se te das conta. E claro, despois esa lenguaxe que utiliza tan magistralmente, claro, e que consigue, ademais, trasladarnos á época e parecer
que sea ao mesmo tempo un castellano actual, pois eso eu creo que sí que xa é pois, a obra de un gran maestro, como todos reconocemos que é Belio. Así é. Bueno, pois foi un día interesante, estivemos aquí en contacto con nosos lectores, que sempre é moi interesante todo o que nos comentan. Moi importante, ¿eh? Estamos aprendendo cada día. Aprendendo continuamente. Digo, xa, ademais, houve experiencias, pois, bueno, houve unha moi curiosa que chegou a contar así, sí. Que veu unha nena e se quería levar un libro, pero non tiña o diñeiro para leválo, das historias do Fumeiro. Como ben sabes, pois, agasallei yo, pero non só que yo agasallei, senón que yo adiquei. Unha nena de unos 14 anos ou así, non sei, pero que se vía que o estaba devorando mirando. E digo eu, eso sí que é maravilla, non? Que había xa un imán dentro, por algo será. Pois por algo será, sí. Será. Feliz Día do Libro a todos, amigos. Nada. Traballando pola cultura, sempre. Non sei se se ve o cartel, sí, porque con esta cabazón e tal. Non, aí se ve. Podo decir algo, vasme a permitir solo un segundo máis. Sí. Quero decirle a xente que se suscriba ao canal Cultura de Marina Sánchez. Está aquí traballando, está sempre promocionando a cultura en todos os eventos de Ourense. Por favor, que non costa nada dar un like ou non costa nada tocar a campaniña e suscribirse, que é de balde. Fagámoslo todos, vale? Non se parece? Pareceme fenomenal, teñe que un baixador maravilloso. Un bico para todos, amigos. Bicos.